Cista da Insua, datada entre o 2500 e o 1500. Son enterramentos individuais. Xa se perden esas colinas artificiais que eran as mámoas anteriores, onde tiñamos enterramentos colectivos sempre. Nas cistas tamén aparecen motivos xeométricos, como os que vemos aquí. Estes enterramentos individuais moitas veces están asociados aos dolmens, que estaban moi preto. Esta cista apareceu moi preto do dolmen de Dombate, en Cabana de Bergantiños tamén. O dolmen erixiuse 1000 anos antes, ou seja que, durante un longo período de tempo, houve unha longa ocupación dese terreo pola gran carga simbólica que tiñan os dolmens para as persoas naquel momento. As cistas atopáronse moitas veces coa roturación que fan os tractores, ao estar arando a terra, cistas que saen para arriba nese momento.